Ha aberto o prazo para presentar candidaturas aos premios de investigación Ramiro Carregal 2026. Cada un dos galardóns inclúe unha dotación de 30.000 euros, ademais de outros 10.000 a talentos emerxentes en investigación oncolóxica. Os premios de investigación Ramiro Carregal abren o prazo para presentar candidaturas nas edicións do 2026. O de investigación oncolóxica científica suma o seu 14º ano, mentres que o de cardioloxía vai polo 7º. O prazo para a modalidade de cardioloxía permanecerá aberto ata o 5 de outubro e o de oncoloxía ata o 31 de xaneiro do 2026. Os premios principais manteñen o montante de 30.000 euros cada un, mentres que o de talentos emerxentes suma 10.000. A longa nómina de personalidades que compoñen o xurado do Premio de Oncoloxía súmase como última incorporación o novo decano da Facultade de Medicina e Odontoloxía, José Carreira. Este 2026 será o 7º ano no que se celebre o Premio de Cardioloxía, unha firme aposta de Ramiro Carregal para investigar unha patoloxía que supón a terceira causa de enfermidade cardíaca e cunha incidencia que non deixa de aumentar. O presidente de Frinsa recorda con esta nova edición dos prestixiosos galardóns a súa aposta pola investigación e a sanidade públicas.